Irmanastro. Non digas irmanastro. Non. En galego non hai irmanastros. Só temos a figura do medio irmán ou da media irmá, que son os fillos do noso pai ou da nosa nai con outra parella. A nai de Antón acaba de dar a luz a Carme, que concibiu co seu novo home, Pedro. Antón e Carme son medio irmáns. Polo tanto, Carme é medio irmá de Antón e Antón é medio irmán de Carme. Pero resulta que Pedro ten outro fillo, Roberto, froito do seu primeiro matrimonio. Entón, que son Antón e Roberto? En castelán serían hermanastros, pero en galego non existe esa figura, polo que para Antón, Roberto sería o fillo do seu padrasto. E que é Antón para Pedro? Pois o seu fillastro, e non fillastro. Pero atención, temos unha palabra a nivel pro para falar dos fillastros. Enteado. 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 Mima. Pedro quere o seu enteado Antón como se fose o seu propio fillo. Dígocho eu.